vimos a presentar unha proposta política, vimos a presentar os nosos candidatos e candidatas para levar a voz dos galegos e das galegas ao Congreso e ao Senado como levamos tempos a facendo, pero ademais, pois coa clarísima aspiración de ser determinantes na construción dun goberno en Madrid. Esta candidatura en Común, Unidas Podemos, leva as cores do novo tempo político. Leva o vermello das loitas sociais. Leva o morado das loitas pola igualdade. E leva o verde das loitas polo clima e por un planeta posible. Ademais de todo iso, levamos un bagaxe claro. Creo que todo o mundo sabe perfectamente que levamos ao Congreso dos Diputados as loitas e as demandas dos galegos e das galegas, a AP9, ou cuestións fundamentais de ámbito do Estado, como foi a loita polas pensións ou a subida a 900 euros do salario mínimo interprofesional que peleou unha candidata e diputada do noso grupo, Yolanda Díaz, directamente co goberno socialista e que lle arrancou un salario mínimo interprofesional que a día de hoxe xa mellora a vida de miles de galegos e de galegas. Por lo tanto, leamos un bagaxe e, ademais deso, creo que todo o mundo sabe perfectamente que non nos equivocamos nunca, nin cambiamos de lado, nin nos equivocamos de enemigos en este proceso. Por lo tanto, vamos en común, vamos conxuntamente e vamos, como sempre dicimos, para determinar a posibilidade dun goberno progresista no Estado, para impedir, evidentemente, que as tres dereitas podan construir un goberno, pero tamén para ser a garantía de que haxa un goberno progresista, un goberno do bloque progresista para o cal é absolutamente fundamental que haxa cantos máis diputados e diputadas, senadores e senadoras de En Común no Congreso e no Senado. Por lo tanto, vamos en común e vamos desde Galicia para gobernar. Bo día a todas, diría particularmente a todas, e isto é o primeiro que quero dicir. Estou particularmente orgullosa, como feminista, de que esta sexa unha candidatura conformada por homes valiosísimos que son feministas, pero sobre todo por moitísimas mulleres que dan un paso adiante, en primeiro lugar, para estar na primeira liña da política, sendo tamén mulleres feministas. Isto é importantísimo, marca a diferencia, marca un horizonte morado e feminista que somos quen de construir en común. Queríanos soas e imos en común. E imos en común para construir un país, se me permitides, para min, particularmente para dúas cousas que creo que son tamén fundamentais. En primer lugar, un país ao que volver, un país ao que a miña xeración, que estivo emigrada, condeada a emigrar polas políticas económicas e austericidas do Partido Popular e tamén polas políticas que non fixo o Partido Socialista, un país ao que toda a xente que está agora mesmo fora poda volver. É importantísimo que poidan volver todas. E, en segundo lugar, un país no que as mulleres non pasen medo. É dicir, un país que ofreza seguridades, certezas e un horizonte de futuro no que todo o mundo sabe como vai a ser a súa vida o mes que ven, o día que ven e tamén cando volvemos soas a casa. Así que, se me permitides, creo que esta primeira vez que podo dicir sen ningún tipo de dúbida, con toda a seguridade, que esta é unha candidatura feminista, é un proxecto político que pon o feminismo no centro, que pon a vida no centro, que pon a vida dos homes e as mulleres que queremos vivir en común, en comunidade, no centro. Así que, con toda a alegría que se pode ter políticamente ao afirmar isto, damos un paso adiante. Estou particularmente orgullosa esta vez de facelo así. Moi bo día, chámome Ledicia Piñeiro e o primeiro que quero decir é que me sinto absolutamente honrada e agradecida de formar parte dun proxecto político con Yolanda Díaz, con Ángela Rodríguez e con Antón Gómez Reino. Por cuestións que é preciso que todo o mundo saiba, se é que aínda non o sabe. Primeiro e fundamental, porque foron as deputadas que máis iniciativas, que máis propostas fixeron no Congreso das Deputadas
na última legislatura, porque foron cruciais para o debate e a negociación de cousas tan importantes como o salario mínimo, como a cuestión das pensións, como o debate do Pacto de Estado contra as violencias de xénero. Foron absolutamente cruciais e para min é unha honra, un orgullo poder estar ao seu carón e traballar con elas e aprender delas. Tamén quero decir, sen medo a equivocarme, que foron as deputadas que máis traballaron polo noso país no que é a historia da democracia reciente española. As que máis loitaron polos intereses de Galiza son estas 3 deputadas que están aquí comigo acompañándome e que me enche de orgullo poder formar parte deste proxecto con elas. O seguinte que quero decir é que estamos a vivir tempos de excepcionalidade política, tempos de excepcionalidade económica e social, que non é momento para a indiferencia, que temos que ser quen de dar un paso para diante. Moitas das que estamos aquí, que somos xente normal, xente do común, que temos os nosos traballos e as nosas vidas, decidimos dar un paso adiante porque para nós non vale a resignación, non vale non facer nada, quedarnos mirando na situación na que estamos a vivir. Estamos dando un paso para adiante, posicionándonos sen medo a tomar postura, non nos dá ningún medo tomar postura, decir que a candidatura de En Común é a única que pode facer un goberno en prol deste país, a única que pode facer un goberno con vontade de xustiza social, un goberno con vontade de visión para o común, a única é En Común Unidas Podemos. E estamos aquí para iso, porque non nos dá medo e queremos facer un chamamento, decirlle a outras persoas como a nós, outras persoas que madrugan para ir a traballar, outras persoas que collen o transporte público, outras persoas que están migradas, como as nosas amigas, como María, como Martín, como Laura, que estamos desexando que volvan a construir país na súa casa. Queremos que todas elas, e dende aquí facemos o chamamento para que tampouco teña medo, para que se posicionen, para que tomen postura. Aquí están as nosas mans, para axudarnos as unhas ás outras e para gobernar libres de ataduras, libres de compromisos con grandes empresas financieras. O noso único compromiso é o 28 de abril coa cidadanía de Galicia. Estamos contentísimas, estamos ilusionadas porque temos a certeza de que se pode facer de outra maneira, de que se pode facer ben, pensando na xente e no común. E estas compañeiras levan esta legislatura demostrando como se fai plantando a cara aos poderosos, os que non se presentan ás eleccións. E isto non se vai resolver mentres os capataces deses poderosos se vistan ou de verde ou de laranxa ou de azul ou escondan as súas vergoñas detrás do puño e da rosa. Imos con moita forza e con moita ilusión e chamamos a xente do país a que faga o mesmo. Bos días a todas e todos, moitas gracias por vires hoxe aquí con nós. É certo que é un día estupendo e creo que é un día tan bonito porque hai moita esperanza en que este 28A, En Común Unidas Podemos, poidamos cambiar a situación deste país e deste Estado. Precisamos xente valente que traballe en prol da clase traballadora. Aquí os compañeiros xa o demostraron, levano demostrando, toda a legislatura, tamén van no Senado. Os xoves, creo que moitos e moitas de vos, bichedes o que aconteceu nas portas do Congreso cos traballadores da Alcoa e bichedes que nós temos moi claro en que lado estamos. Estamos do lado dos traballadores e das traballadoras deste país, que precisan unhas condicións que fagan posible que podan ter unha vida digna. Eso tamén fará posible que teñamos unhas pensións dignas. Sin esas dúas cousas principais, non temos futuro. Moitas veces, ao longo destes días, vannos repetir moito o voto útil. O voto útil tedes que ter claro que é o voto para quen este realmente disposto a pelexar pola clase traballadora, non en prol das empresas nin das multinacionais. O PSOE leva xa moito tempo, demasiado tempo, demostrando para quen goberna. Non derogou a reforma laboral, puxo en marcha un decreto, unha reforma sanitaria que deixou sin sanidade a milleiros de persoas, pactou a reforma do artigo 135 da Constitución coartando todas as nosas libertades. Entón, creo que queda bastante claro que o PSOE non é o camiño para a solución deste país. Por suposto, o trifachito tampouco é solución, porque o que quere é que voltemos a tempos todavía máis escuros.
Entonces eu desde aquí quero animar a todo o mundo, quero animar a todos os xoves que están fora, a toda a xente de mediana edad que se encontra no paro e que non ten unha solución agora mesmo para a súa vida, a toda a xente que está a piques de sufrir un desahuizamento, que vote por esta opción política. En Común, Unidos Podemos. É o único xeito de garantir que traballemos dentro do Congreso en defensa do pobo. Nada máis, gracias. Bo día a todas e a todos. Eu son Vanessa Angustia, candidata ao Senado. Responsabilidade, solvencia e compromiso son as cousas coas que as mulleres e homes nesta candidatura damos un paso adiante para gañar este país. E digo para gañar este país porque temos un modelo de país e por iso saímos a gañar. Será imposible construir futuro para Galicia se Galicia non está presente en Madrid. E o único xeito de asegurar, polo tanto, futuro para Galicia é que esta candidatura, que estes homes e mulleres que saímos a gañar en Común, esteamos ali presentes. Porque temos un modelo de país que entende que Galicia é imprescindible ter un mundo rural vivo, que entende que sin industria non hai futuro e que entende que isto é imprescindible para que caibamos todas neste país e nesta Galicia. E cando digo todas, digo homes, pero digo, sobre todo, mulleres e mozos e mozas que agora non teñen asegurado un futuro e, polo tanto, non se sinten representadas ou interpeladas. Esta candidatura, decía, se presenta coa solvencia de ter percorrido un traballo durante casi 4 anos. Non hubo un só conflicto que estes homes e mulleres en Común, que tivemos xa a fortuna de representar a galegos e a galegas, non leváramos ás Cortes Xerais. Absolutamente todos os conflictos, todos os problemas de homes, mulleres, mozos, maiores deste país estiveron presentes ali. É unha fortuna, polo tanto, compartir esta candidatura, volver a dar un paso adiante para que todas en Común esteamos presentes ali e, sobre todo, é imprescindible volver a gañar nesa Cámara que se chama Senado, porque en quere devolvernos os armarios que xa rachamos e xa rompimos hai moito tempo, nos queren escuras e vamos a sair como estamos hoxe, alegres, felices e saímos a gañar con toda a ilusión que temos por sair en Común. Boas tardes, xa un placer estar na capital de Galicia, estar en Santiago de Compostela, presentando a nosa candidatura que se chama En Común Unidas Podemos. Aquí está a valentía de Galicia. A sociedade galega, si ten unha característica, é que é valente. Aquí, estes homes e mulleres son a valentía do noso país. Sabedes que é ser valiente? Ser valiente é enfrentarse aos poderosos, é enfrentarse aos que mandan e non se presentan ás eleccións. Ser valiente é decirlle aos que mandan no noso país, por exemplo, á banca, que ten que devolver os 9.000 millóns de euros que os galegos e as galegas sufrimos a modo de recortes. Ser valiente é posicionarse cos sectores productivos que hoxe están en xogo. É dicirlle ao PSDG que non están deste lado, que están deixando caer sectores productivos clave para Galicia, que están deixando caer Ferroatlántica, que están deixando caer Poligal, que están deixando caer Isobat, que están deixando caer a Alcoa por unha única razón, porque son talibáns dos chamados mercados das multinacionais, porque coinciden co Partido Popular e cos naranjitos de Ciudadanos que non se pode facer nada diante dos poderes económicos. Esta candidatura é a candidatura que se vai a enfrentar xustamente aos que mandan. Nos teñen demostrado xa nas súas 110 propostas que non imos derogar as reformas laborais. Esta é a carta de presentación de quen está gobernando hoxe España. Nos dicen xa claro nesas 110 medidas que non van mudar a revalorización das pensións nin mudar o máis grave para os pensionistas, eliminar o factor de sostibilidade.
nos din algo básico para a democracia en Galicia e en España, e é que os 135 vai seguir rexendo sobre as nosas vidas. Cando se presenta unhas eleccións dicindo que o 135 prima sobre a dependencia, é que se está entregando aos que mandan. Ser valente é non claudicar. E esta candidatura, ademais de valente, representa a Galicia de todos e todas. Aquí hai profesores e profesoras universitarias, aquí hai inspectoras de traballo, aquí hai investigadoras, aquí hai traballadores e traballadoras precarias. Eso que tiña que ser a principal obriga do goberno hoxe en España. Aquí hai autónomos e autónomas que son pobres e precarias, máis de 200.000 en Galicia, que teñen que ter un arranxo inmediato e que é posible. Aquí está o mellor do noso país. Por tanto, amigos e amigas, queremos decirvos que con ilusión, con bagaxe, non temos que demostrar nada. Nós non temos que demostrar nada. Esta candidatura foi premiada no Congreso dos Deputados e Deputadas polo traballo desenvolvido en defensa dos sectores productivos de Galicia, da cultura do noso país e de toda Galicia inteira. Non temos que amosar nada. Xa o fixemos. O que temos que pedirlle é o compromiso aos galegos e galegas de toda Galicia, dende o Barco de Valdeorras, Ferrol, Ribadeo, Viveiro, Compostela, Melide, todos os sitios, Nigrán, o que queirades, temos que decirlle que o futuro pode cambiar o 28 de abril se esta candidatura é determinante. Mirade, se nós non estivéramos con forza, con 71 deputados e deputadas no Congreso, nunca o Partido Socialista arrancaría ou permitiría un salario mínimo de 900 euros ao mes. Nunca. Nunca. Lembrade que o Partido Socialista está poñendo en riba da mesa xa na súa denominada Axenda do Cambio os fondos de capitalización para o despedimento, para a formación e o máis grave, para as pensións. Eso é o que defende Albert Rivera. Amigos e amigas galegos e galegas de nación, pedimos o apoio, a mobilización das mulleres, a mobilización da xente nova deste país que vai ser determinante, tamén os que están no exilio económico, para mobilizarse e conseguir todos os votos posibles. Se non é así, a pista de saída está posta para que non haxa cambio, para que todo siga igual, para que mande a banca, para que manden o Santander, Ana Botín, eses, por certo, que protexeron Partido Popular, Ciudadanos e PSOE para impedir que houbera unha investigación sobre os mesmos. E remato. Onte estivo aquí Nadia Calviño. Dixo que a economía española iba como un tiro. A verdade, dende En Común, Unidas Podemos, mandámoslle un recado. Señora Calviño, debe seguir vostede vivindo en Bruselas. Nin siquiera escoito o que di o seu compañeiro de partido, señor Tezanos. A economía, o paro, a precariedade, a pobreza son os problemas fundamentais da xente do noso país. Señora Calviño, non se entera de nada. A economía ten que estar ao servicio da xente do común. Imos ás Cortes Xerais a demostrar que sí se pode, que unidas podemos e que en común somos moi fortes.